O presidente provincial Luís Menor visitou o concello de Piñor acompañado polo seu alcalde José Luís González. Para o presidente este é un concello exemplo para o rural ourensán, que a pesar de ser pequeno é dinámico e con gran variedade de servizos para a cidadanía. Nesta rolda de visitas o presidente analiza cos alcaldes tamén proxectos de futuro. Un concello que para nós é un modelo de concello rural, un concello dinámico, un concello con servicios para os seus veciños, un concello que en definitiva traballa por mellorar, por primeiro, a partir dunha base económica moi importante, fixar poboación, incluso mantela, incluso aumentala levemente e, por outra parte, darlle esa segunda parte que son os servicios. Evidentemente, o alcalde é unha persoa que ten acreditada, evidentemente, o conocemento do concello e así o demostra, evidentemente, na resposta electoral que tuvo e, bueno, ademais das todas as colaboracións que se levan fita todo de hora, temos que pensar en manter esas colaboracións, en que esas colaboracións cumplen ese objetivo de favorecer o desenvolvemento do concello e, por suposto, me plantea novos retos que van ligados a novas necesidades e que, por suposto, desde a Diputación, esa finalidade de cooperación cos concellos, estamos nun concello de tamaño pequeno e é un dos que deben ser a obxecto prioritario de atención por parte da Diputación, porque, é a razón de ser da Diputación a colaboración cos concellos na prestación de servicios, na realización de obras que por os seus propios medios non podían acometer. Tras o encontro na Casa Consistorial, visitaron o Parque Infantil do Arenteiro e o remate dos traballos de humanización en Casfigueiro. Ambas son obras financiadas ao 100% pola entidade provincial coa finalidade de solventar as necesidades dos concellos pequenos. Bueno, pois hoxe estános visitando aquí o presidente da Diputación e vamos a visitar unhas obras que son financiadas ao 100% pola Diputación Provincial, que é un parque infantil no lugar do Arenteiro, en Piñor, e as obras as calles do poblo de Carfigueiro. A cooperación da Diputación co Concello de Piñor sempre foi moi importante. Sin a Diputación estes concellos, como poden ser Piñor, non existirían, porque a verdade é que os recursos que temos os concellos pequenos son moi pobres, moi pequenos, e para dar un bo servicio aos veciños é importante a cooperación da Diputación. O cal, lle quero dar as gracias aquí ao presidente, a Luís Menor, que está hoxe aquí con nós. El conoce de primeira man o que é os concellos, que el mesmo é alcalde do seu concello de Pereiro, e, por lo tanto, sabe as inquedanzas e o que necesitamos os concellos pequenos. Ao ver o presidente visitarnos, sempre se lle presentan proxectos novos que espero que os teña en conta e que podamos leválos a cabo.